Hoxe neste día da televisión eu creo que tiñamos que reservar para hoxe unha das mellores historias ou das historias máis impresionantes e máis impactantes, alo menos para min, en case 40 anos de profesión que levo, non? E ademais, casualidades da vida. Veciña case porta con porta, porque tanto ela como eu somos de Camariñas. De pasar bola sal? Non pola diferenza de idade, porque eu saín de Camariñas moi novo e ela xa foi á escola con miña irmá, non comigo, non? Pero si o pai, os pais dela, pois eu víaos por ali e sempre pensei que o seu pai era lobo de mar, mariñeiro de Camariñas de toda a vida. Nacín pensando iso, creendo iso, medrei ata non hai tanto que descubrín que o pai de Lita, Benigno, ese camariñán, lobo de mar, non era de Camariñas. Donde era? De Folgoso do Courel, na alta montaña de Lugo. E claro, preguntaredes que fai un veciño de Folgoso do Courel en Camariñas ou no Gran Sol, porque el con 12 anos embarcou no Porto da Coruña, rumbo ao Gran Sol. Pero que Benigno ten unha vida de Iso película. é unha historia espectacular. E logo chega Lita, a súa filla, que cando xa o pai, despois das que pasou polo mar adiante, toma a decisión de decir eu non quero saber máis nada do mar, a partir de agora vivo tranquilo, sae a súa filla Lita e dille eu quero ser mariñeira. Digo, caramba, aí temos a Lita, a saludar. Moi boa tarde, Lita. Hola, boas tardes. Así que toda a vida vencellado ao mar, non? Sí, desde moi pequeniña, sempre vinculada, ahora que realmente o mar con 12 anos. Elita, non che tirou para atrás o feito de tanto sufrimento, non, no mar, eses naufraxos que sufriu teu pai? No, realmente foi o que me provocou máis energía para saber por qué, como é a reacción. Entonces, a mellor maneira de saber como foi é probar. Enfrontarse. Total. Moi valente, Elita, Pois para darnos unha idea de como Elita, podemos adiantar, que logo non lo contará ela, como foi o seu bautizo de mar. O primeiro día que foi ao mar, e case non o contan nin ela, nin o pai. Caramba. Saíron vivos de milagre grazas ao empuxe dela, e o día seguinte, dillo pai, que, querías ir ao mar? Volvemos. E ela aínda estaba chorando por dentro e por fora, dicindo, a onde hai que ir? Seguiu paso adiante e mariñeira ata hoxe. Mariñeira mariscadora, estamos vendo as imaxes. Queremos coñecer a historia de Lita, tamén do seu pai, Pois nuns minutiños seguimos con Lita e ademais temos unha sorpresa para ela que lle vai facer moita ilusión. Ela non ten nin idea, como sempre. As sorpresas, por iso se chaman sorpresas. Non? Claro que sí. Bueno, hai que gravar esa sorpresa. E imos con máis cousiñas, verdade, Raquel Atanés? Máis cousiñas, Beatriz, porque temos unha morea de contidos para pasar a tarde con todos vostedes. Por exemplo, poñeremos en valor o produto galego. Hoxe imos falar da castaña, que a mellor castaña do mundo é a castaña galega. Iso non é segredo para ninguén, pero que agora moitos o saben con coñecemento de causa grazas a unha campaña especial de correos que fixo posible enviar castañas a case calquera punto da península. En apenas un mes, dende que arrancou esta campaña especial, xa se enviaron máis de 4 toneladas de castañas por todo o país. Hoxe falaremos co director da Oficina de Correos de Bando para coñecer onde reside o éxito desta iniciativa. Falaremos tamén de tecnoloxía, porque hoxe visítanos Huicho, o noso educador digital. Con el abordaremos diversos asuntos, pero entre eles un tan fundamental como a seguridade dos contrasinais que temos nos nosos dispositivos móviles. Porque sabían vostedes que se utilizan esa típica contrasinal numérica de 1, 2, 3, 4 ou 1, 1, 1, ou, por exemplo, a data de nacemento como contrasinal de pouco vale? Isto é prácticamente como se deixaran a porta da casa aberta de par en par, e isto non pode ser con tanto mangante por aí solto. Así que hoxe aprenderanos Huicho a escoller pois un contrasinal que sí que funcione, a blindar os nosos dispositivos e a saber pois non meter a zoca escollendo o contrasinal.